como que non gañaron? Gañaron o cariño da xente, gañaron a valoración da súa arte, gañaron o recoñecemento da súa enorme valía, gañaron a aprobación da nosa lingua. Mirade, non sei se son subxectiva, pero para min son únicas. Transmiten maxia, transmiten enerxía, transmiten forza, puxeron en pé a todo un país e lograron unir a todos nun mesmo sentimento e nunha mesma emoción. O sea, que máis queredes? Ben, e agora, se me permitides, paso a falar co xurado. Ai, dame paciencia. A ver, contádeme, riquiños, que vos prometían se votábades por esta candidata? Non lle vou contar a ninguén. Dicídeme. O sea, algo vos deron, algo vos dixeron, algo vos propuxeron para que esta rapaza salia elexida. A ver, unha rapaza que precisa ir ensinando cacha para defender unha canción. Unha rapaza que precisa denigrar á muller para defender unha canción. Unha rapaza que precisa meter un montón de palabras en inglés para defender unha canción. Dicídeme que ten esa canción para que sea la bomba e para que nos represente a todos os españoles en Eurovisión. Que non queríamos outra canción máis que a de Terra. Que non había fronteiras, que nos hermanaba a todos. Que pasa, non entendestes a letra? Claro, como era en galego. Onde vai parar é moito mellor unha canción que fala un poquito en castellano e un poquitito en inglés. Bum, zum, zum. Ai, coño. Eso era polo das videochamadas cando estivemos confinados. A ver, xurado riquiño. Dádelle unha volta, anda, dádelle unha volta porque ben, o que é ben, non o fixestes, Xa vos lo digo. Señor, dame paciencia.